Cantos antepasados tes? 2 pais, 4 avós, 8 bisavós? Isto levanos 100 anos atrás, pero se nos remontamos 300 anos, posiblemente os nosos antepasados pasen de 1000. Se cadra, nunca pensamos na posibilidade de que entre os nosos devanceiros haxa un personaxe moi coñecido. En A miña famosa familia amosaremos que esa posibilidade é, de feito, moi grande. Fixemos unha escolma de persoas que descoñecen ser descendentes dun personaxe histórico. Mergullámolos nunha apaixonante viaxe polo seu pasado. Descendemos polas ramas da súa árbore xenealóxica ata chegar ás súas raíces. Chámome Natalia Vidal Ferro, teño 28 anos, son licenciada en xornalismo e diplomada en enfermería, traballo como enfermeira nos diferentes hospitais de Santiago e vivo na zona de Bertamiráns, no concello de Ames. Natalia vai levar unha boa sorpresa cando lle desvelemos que un dos seus devanceiros é a escritora galega máis importante de todos os tempos, Rosalía de Castro, a poetisa das luces e das sombras. Pero, se cadra, non é coincidencia que sexan parentes. Encantábame escribir, sempre tive vocación creativa, sempre me gustou. Os homes pasan, tal como pasa a nube de bran, e as pedras quedan, e cando eu morra, ti, catedral, ti, parda mole, pesada e triste, cando eu non sexa, ti ainda serás. O 24 de febreiro de 1837 nace en Santiago de Compostela a poetisa galega máis importante de todos os tempos, Rosalía de Castro. Artista, escritora, nai e, sobre todo, muller, convértese co tempo nun fenómeno social e literario. Rosalía está hoxe en todas partes, nas escolas, nas rúas, nos parques, na roupa, en internet. A súa obra foi traducida a máis de 40 idiomas e tivo múltiples reedicións. Os nosos emigrantes embarcaban cara ás Américas cun só libro na maleta, Cantares Gallegos, e que Rosalía foi unha muller adiantada ao seu tempo. Unha muller de pouco diñeiro e saúde, aínda que chea de amor. Pero, cal foi o seu verdadeiro logro? A súa poesía, en boa medida, está extraída do propio povo. En Cantares Gallegos, moitas composicións non son propiamente de Rosalía, son cantigas populares que existían e que Rosalía, digamos, modifica, adapta a lingua culta, pero que están no povo de antes, non? Pero de Rosalía a Natalia hai un longo camiño que imos recorrer con ela cara atrás. Ata onde coñeces ti da túa familia? Ata onde chegan os teus antepasados? Pois eu, basicamente, coñezo ata os meus avós. Este é o meu avó, o meu avó Vicente, xustamente, precisamente... Vicente é o teu avó materno. O meu avó materno. Lembro con moitísimo cariño que sempre nos chamaba as miñas amiguiñas, sempre, sempre é a miña irmá. Por exemplo, cando íamos ao colexio, pois viñanos a buscar en moto e a mí encantaba, me teño ese recordo de ir sentada diante de na moto, queríanos moitísimo e sempre aspirou para nós. Conviviches con eles? Sí. Con teus avós maternos conviviches? Fálame desta foto. Bueno, pois nesta foto, que está a miña irmá e máis eu, que estou, ademais, no colo do meu avó Vicente. Este é o teu avó Vicente. Ese é o meu avó Vicente. E aquí están, pois, supostamente, pois, todos os irmáns e descendentes e familia deses irmáns do meu avó, non? Con todo isto, podemos seguir investigando. Si ti tes ganas de... Claro que sí, por favor, non hai nin que dicilo, sí. Vale. Se como Natalia queremos iniciar a nosa propia viaxe cara ao pasado, hai varias cousas que podemos facer. Achegámonos ata a empresa compostelana de Historia, especializada na búsqueda dos antergos para que nos expliquen o primeiro paso que temos que dar.
Unha persoa, se quere buscar as súas orixes, a súa ascendencia, o primeiro que ten que facer é falar co pai, a nai, os avós, aboas, os tíos, é dicir, con toda a familia. Ir tomando os datos de todo o que eles recorden. Despois de falar ca familia, hai que revolver nos caixóns, ver fotos para saber quen era quen e ver os documentos. Pues todo o que poda valer, os libros de familia, as partidas de nacemento, as partidas de defunción. Que xa teñen historia como familia, madre mía. Natalia e Arsenia comparten o apelido Ferro. Vicente Ferro, o avó materno de Natalia, tivo 6 irmáns, e cada un deles numerosa descendencia. A maioría quedaron na comarca. A beira do Sar, un río moi vinculado á obra de Rosalía, ao seu paso pola parroquia de Lapido, en Ames, vive Arsenia, tía avó de Natalia, é dicir, sobriña do seu avó Vicente. Case non se coñecen, aunque a casa de Arsenia está a menos d'1 quilómetro da de Natalia, e que nela viviu durante xeracións boa parte da familia. Hola, Arsenia. Hola, que tal? Que alegría. Igualmente, miña neniña, que hai tanto tempo. Bueno, era eu pequena. Pequeniña, que non te acordas cando viñeches. No, non me lembro. De ver fotos... Natalia vai descubrir máis sobre a foto de familia na que aparece seu avó. Esta sí é exactamente a mesma foto que tes ti. Natalia e Inma. E aquí está... Conoces, non? Estas son eu. Sí. Estes somos todos da familia, netos e fillos. Aquí están os bisavós. Exacto, Sí. eses son os bisabuelos. Que son os teus bisavós. Sí. Que estaban... Que é esa foto. Bueno, non é esa, pero... Estaban por aquí tamén, non? Sí, están ali, ves? Estes son... Ese, sí. Esta non a conocías tampouco, non? No, E os outros son os tartarabuelos teus. estoy impresionada. Esta é a túa tataraboa que se chamaba... María Rei Tembra. María Rei Tembra. Erache moi de armas tomar. Que era, tiña moi mala leche. Sí, era así, pero erache moi boa. Estos documentos vexo que teñen todos nome de María Rei Tembra. É un documento de separación de bienes. Xa daquela. Xa daquela. Estamos falando do ano 1886. Claro, En 1886 a túa tataraboa fixo unha... Tocaronlle 1.500 pesetas na lotería 1.500 pesetas. E fixo unha declaración de separación de Cada bienes. obrero cobraba 2 reales ou así. Estamos falando de 2 reais. 2 reais eran... Eran 50 céntimos. 50 céntimos de peseta. Exacto. María Rei Tembra era a tataraboa de Natalia. Foi unha muller afortunada, pois 1.500 pesetas de comezos do 19 eran unha pequena fortuna. Pero ademais era unha muller emprendedora e previsora que soubo rendabilizar moi ben eses cartos. Que facemos neste muiño? Que fago aquí, sí. Pois estamos neste muiño para que moas. Vale, nunca... Nunca entraches nun muiño? No. É a primeira vez que entras nun muiño? Non é a primeira vez. Cando era pequena, pois os meus avós moitas veces pois leváronme nun muiño, sí. Pois entón, eso te lo que te Sí, regalamos. sí. Sabes como vai? Non sei como funciona. Tens Non que me girar a lembro. roda para que empece a moer. A túa tataraboa, María Rei Tembra, da que nos falaba Arsenia, Sí. parte dos cartos que gañou coa lotería investiunos nun muiño como este. Non era este, o muiño no que ela investiu foi derrubado por unha riada e só quedan as ruínas, pero trouxemos este para que vexas como funciona. Ela quedaba con parte do grao do que levaban ali a moer, era o seu negocio, montar ese negocio. E nos trouxemos daqui para ver se o botabas a andar e a ver como se che daba, para que veas como funcionaba. Moi contenta porque era unha muller de negocios.